Hola, este é un vídeo tutorial para aqueles alumnos que non traballaran nunca con presentacións de Office. Vosotros no vosso ordenador avalar, seleccionades en Office esta presentación. E xa temos aquí o noso panel de traballo para facer unha presentación. Ás veces non teredes esta barra lateral, pero é fácil se picamos en ver, marcar panel de tarefas. Ben, non todas son necesarias, seguramente teñamos, non nos faiga falla tablas nin animacións, vamos a deixar isto así. Entón aquí temos a nosa primeira diapositiva, na que imos poñer o título, por exemplo, se estamos facendo unha presentación sobre un pintor en torno ao cal fixemos un traballo previo de investigación, eu poñerei o nome do meu, por exemplo, Juan Correa de Vivar. Vedes que, en realidad, isto é un procesador de textos, eu poido seleccionar, poñer en negriña. Nesta diapositiva temos espazo para un título e máis para texto, pero na primeira diapositiva vexo mellor poñer, por exemplo, unha imaxe, porque non esquezades que as presentacións son, sobre todo, visuais. Non hai que abusar do texto, hai que utilizar imaxes. Vedes que vos permite inserir unha película, un gráfico, unha táboa. Nosotros utilizaremos a imaxe que teremos xa nun cartafol do noso ordenador. As imaxes seleccionámolas cando estamos documentándonos sobre o tema. Eu teño aquí guardada, vamos a ver se está aquí. E vedes que nos aparece a imaxe que podemos, pois, redimensionar como nos pareza mellor. Entón xa teríamos a primeira diapositiva. Seguimos engadindo, imos a insertar outra diapositiva. Por defecto, traenos o mesmo formato que a anterior, pero neste caso vería mellor unha diapositiva de texto. Ben, xa temos aquí. Iría, por exemplo, a biografía. Hai que tratar de manter un estilo, porque as presentacións para expoñer aos vosos compañeros teñen que ser visualmente atractivas. Se puxemos a primeira diapositiva co título en negriña, pois mantemos, por exemplo, ese formato. E aquí teríamos o texto, por exemplo, o autor, pois, naceu en Toledo, é un autor do século XVI, naceu en 1510, e morreu tamén en Toledo en 1566. Ben, outro dato que poderíamos aportar nesta segunda diapositiva, un pintor renacentista español. Ben, podíamos seleccionar isto, cambiar a cor e demais. E xa teríamos a nosa segunda diapositiva. Ted en conta que sempre podedes ver como vos vai quedando a presentación, se ides, se picades, por exemplo, na primeira, a presentación, aí vos vai quedando con un clic, así vos vai quedando este, vale? Entón, despois, outras posibilidades que temos, por exemplo,
a transición de diapositivas que temos aquí abaixo. Por exemplo, podería facer un barrido cara arriba ou cara a esquerda, ou no sentido das agullas do reloxo. Isto xa é editar a presentación. O que nos interesa a nosotros, este é o segundo paso, é documentarnos ben, ter claro que queremos poñer na nosa presentación, ter ben os datos e, desde logo, sobre todo, corrección lingüística. E despois hai que explorar o noso Open Office, o LibreOffice e o formato de presentación. De acordo? A ser creativos e a traballar.